Nas redes sociais estáse facendo viral un vídeo no que aconsellan lavar a árbore de Nadal. Pero é isto algo normal ou é unha tolería? Ti lávalo, ímolo comprobar. A árbore de Nadal, lavámola. Si o lavo? No. No. No, é a tontería lavalo. Como lo lavas en casa, en un piso? Como sale do trastero, si se pon. Se teño que lavalo, a mellor non poño, Sacudímolo, pasamos un plumerito. A xente mete a árbore na bañeira e todo. É unha porcallada ben feita. Canta tontería, no. Do patio ou senón ao río. Parece un pouco exagerado, non? A ver, no. Pa 15 días que a poño non me estorbo moito. E outras cousas do teu día a día que normalmente aconsellan lavar e non lavas? Felpudo, pomo da porta, as cortinas... No. Eu non lavo nada deso. O felpudo sí que o sacudo, é así, pero Sacudimos así e xa está. Exacto. Hai que lavar o hombre con unha mangueira ou con algo. Lavalo non, que se derfai. As cortinas eu sí que as lavo. Cada canto lavas as cortinas? 5 anos, 6? Hombre, no. Unha vez cada 2 meses ou 3. Como as alfombras e esas cousas. O pomo da porta? Tampouco. Eu teño dese barnizado, o pomo da porta queda brillante. Pasas unha juña así, pumba. As chaves? Tampouco. Que lavas algo, miña rei? No. É listo. O móvil, que estamos todo o día co móvil na cara. Ese sí, ese sí. Aí xa non. O móvil xa non o lavamos. No. Lavar xa non se pode lavar, porque se estropea. Sigo limpo, sí. Con un paña con agua. E despois con un kit por donde se carga eso. Pues mira, a xente non ten nada que facer. Se aburrese moito, entón inventa cousas. Estamos volvéndonos un poquinho tolos con tanta... Eu creo que sí. Un poquito paranoico, sí. Si víramos os virus e as bacterias en rojo, entonces sí que vamos a ter un problema. Debería ser, verdad? Estámonos volvendo todos con isto da limpeza, estámonos quedando curtos, parece que na rúa hai opinións para todos os gustos, pero nos gustanos a opinión do experto, por iso queremos preguntarlle directamente a Teresa Castro, médica de atención primaria de Vimianzo. Moi boa tarde, Teresa. Moi boa, Raquel. Que facemos co árbore de Nadal, cos pomos, cos felpudos? Hai que lavalos habitualmente? A verdade é que co árbore de Nadal na miña vida se me ocurrira lavalo. Nin teño Estás poñendo de moda agora. Pois na miña vida se me ocurrira. E as chaves, os teléfonos móviles... Os teléfonos móviles, sí. Así desinfectados, cun paniño... Se puxera moi en boga cando foi o tema da pandemia e ten o seu sentido. O tocamos continuamente, o arrimamos a nosa boca, soltamos gotas de saliva mentras estamos falando, nos pasamos móviles de outras personas, co risco que eso xenera. E en este momento que estamos con infeccións respiratorias de forma importante, moi importante os pomos das portas, porque os tocamos continuamente personas distintas e despois nos levamos a man á cara, nos levamos, primeiro sonámonos, despois tocamos o pomo da porta, e entonces é fundamental, aí sí que é moi importante. E que nos lembremos de lavar as mans, non? Que parece un pouco unha cousa un pouco esquecida de desinfectarnos agora nesta nova onda. Eu creo que despois de tantos temas de infeccións respiratorias nos quedamos un pouco cansos, pero o que temos que pensar é se preferimos estar cansos ou enfermos de Nadal. Si preferimos estar cansos ou ingresados no hospital, porque dependendo de quen, as gripes poden dar problemas se estamos en épocas de infeccións respiratorias de forma importante, e é moi importante as medidas de prevención. E diso queremos falar, diso queremos falar hoxe en especial porque pois a actualidade manda e estamos preocupados por esa gripe, non? Falese de moito desa subclase K da gripe A, que non sei exactamente que ten de diferente da que estábamos afeitos hai un anaco, se se contagia con máis facilidade, se é aínda pois máis invasiva. Falábamos, a última vez que estuve aquí con vos, falábamos da mutación dos patóxenos. Os patóxenos cambian a veces para defenderse das nosas agresións, do que intentamos acabar con eles, pero outras veces cambian de forma aleatoria. Que quere dicir? Cambian porque sí, porque van cambiando. Entonces, este ano hai unha variante da gripe A que cambiou un pouquiño, se chama, da igual como se chame, e da igual, claro, falase da mutación, da alteración, Hai todo abecedario, Teresa, de gripes. Non, porque as gripes, cando falamos das gripes, normalmente falamos do tipo de virus e falamos moitas veces, as diferenciamos por unha serie de proteínas que teñen na parte de fora e que son as que reconoce o noso sistema inmune e ataca. E iso que lle dá o nome, non? Si, as variantes veñen un pouco e os tipos de proteínas. Se ten máis chuletón, a gripe C, se ten... Vale, eu vou entendendo. Neste caso, a que está atizando forte de Teresa é a gripe A con variante K, non? Que variante K. E que características ten esta nova gripe? Pois realmente non ten moitas características novas, pero o cambio que se produce en unha destas proteínas que están na cápsula fai que a vacina que esperábamos que valera para ela é un pouco diferente do que esperábamos. E
chegou un poquinho antes de tempo. Entonces colleu a xente sin vacinar e ademais se contaxou de forma pois moi importante. E sen inmunizar, non? Porque tampouco, como é nova, pois pillou a xente ademais sen inmunizar. Todos os Porque non a anos hai pasara, cambios, pero este cambio en especial parece que nos costa, ao noso sistema inmune lle costa máis traballo reconocelo. Pues toca incidir logo novamente nesa campaña de vacinación. A última vez que nos visitabas, hai unha semana, dicías que parece ser que a xente ainda lle custa, lle dá un poquinho de preguiza o de vacinarse. Hai xente que tamén ten unha serie de prexuicios, pero máis vale facer iso que enfermar e rematar mesmo no hospital, porque hai moitas gripes deste estilo que acaban con moitísimas complicacións. Unha das confusións que hai con esta variante é que a xente pensa que como cambiou, a vacina non vale. A vacina sigue demostrándose que evita hospitalizacións. A xente di que me vacinei e ora estou enfermo. Entonces, para que me vacinei? Me vacinei para non enfermar de forma grave. O que estamos vendo é que a xente que se vacina necesita menos ingresos hospitalarios, a xente que se vacina está menos grave, e entonces o que buscamos ca vacina non é tanto non enfermar, que sí, pero intentamos dúas cousas que son importantes que a veces nos olvidamos. Primeiro, que non se enferme os que están ao redor noso. Entonces, cando nós non nos vacinamos, estamos arriscando a quen está a nosa beira. Por fotete para lá. Cando os sanitarios... Eu sou vacinada, non sei ti, pero eu estou. Cando os sanitarios nos vacinamos é porque traballamos con xente moi vulnerable, con xente que ten moita facilidade de enfermar, e entonces o que intentamos é non transmitir. E tamén hai que recordar o importante que é a mascarilla, non, neste momento. Parece que de repente desapareceu das nosas vidas. A xente que ten infeccións respiratorias e quere facer vida social debería intentar aillarse, pero se leva unha máscara está protexendo a quen está ao seu lado. E quen é moi vulnerable, pois porque está inmunodeprimido ou embarazadas ou xente con problemas pulmonares que quere estar en ambientes onde hai moita xente, como en este momento o virus está circulando moito, é tan sinxelo como colocar unha máscara. Estás protexéndote ti e estás protexendo de enfrente. Teresa, perdona, que eu creo que entendín, pero ahora que falan tanto das variantes, que parece que nos mete medo, non? Porque dice, esta letra vai ir... O sea, comentabas que os síntomas máis ou menos poden ser o mismo e, como, se o entendín eu, é como que ese virus ven cun disfraz distinto, non? Antes, ahora ven cunhas narices e un tal, entonces a vacina costalle máis identificalo. É Mr. Potato. Non, estou tratando de entendelo eu, porque vos as dúas sodes moi listas, pero digamos que esa vacina é como que lle costa máis identificar ese virus, pero fai unha vez que o identifica, vai facer o mismo, non? Explico que é moi sinxelo. Nós temos unha pelota, e na pelota ten unha serie de púas ou ten unha serie de ranuras. É máis fácil con ranuras. Ten unha serie de ranuras como se fora unha ferradura, e entonces hai distintas chaves. Os anticorpos que os xenera o noso sistema inmune atacan a esa pelota intentando botala fora de nós ou intentando desinxala para que non nos faga mal. Que ocorre? Esas ranuras nos enseñamos ao noso sistema inmune con unha chave e o que nos está atacando ten unha chave distinta. Hai que facer unha chave nova. Pero non sempre entra na ranura. Vale. Non entra tan fácil, non entra tan ben. Hai que fuchicar un pouco, pero vale, axuda vale. a desinchar igual a pelota. Que ben se explica, que ben se explica, Teresa, que agora sí que o entendemos ahora todos. Sí. Hasta entendín eu. Eu teño unha dúbida. Se eu me contaxio un determinado subtipo da gripe A, podo volver contaxiarme noutro subtipo? Sí. Os virus cambian e entonces todo depende dos cambios que se produzan. Falábamos outro día das bacterias que eran resistentes a todo. Todo depende do cambio que se produza. Se o cambio é moi importante, ti podes contaxiarte de novo, pero o normal é que o noso sistema inmune, cando acabas de padecer unha gripe e tes o sistema moi activado, aínda que intente entrar outra, aínda que non entre precisamente a mesma pechadura, si é fácil que non a deixe entrar. Claro. Estamos un pouco afeitos. Bueno, explicado así como para cativos, a verdade é que como mellor o entendemos, como se fose case que un xogo. Así que, xa que estamos imos xogar, se vos parece, porque chega o frío, chegan as catarreiras, os arrafriados, chegan as gripes das que nos falas, e ante o malestar é verdade que ás veces nos volvémonos un pouco tolos, Teresa, e empezamos a botar man de todas as caixas que teñamos pola casa, non? Todo tipo de error. Porque non todos os medicamentos fan boas migas, digamos, non todos combinan ben, e aquí hai que ser moi escrupuloso con isto. Primeiro, nin todos os medicamentos combinan ben, nin todas as patoloxías poden tomar todo tipo de medicamentos. Entonces, todo isto
é fácil de entender. É certo que a veces os sistemas sanitarios estamos desbordados e tardamos tempo en poder acercarme ou poder ser visto polo meu médico ou pola miña enfermera ou o enfermero que tamén pode axudar a esta duda, pero temos moi cerca e moi próximo un gran profesional que nos pode axudar con isto, que son os farmacéuticos e as farmacéuticas. Entonces, vamos a dar unha cousa, 4 pinceladas das cousas máis típicas. Xogamos as parellas, veña, que temos aquí moi desemparelladas estas caixinhas. Que se toman. Entonces empezamos co máis caído, o máis utilizado, o máis o paracetamol. Bueno, primeiro que para min é fundamental. Antibióticos. A gripe non lle fan nada os antibióticos. O antibiótico non vale para a gripe. É unha tontería tomar antibióticos cando temos unha gripe ou cando temos un resfriado. Necesitamos os antibióticos reservalos para cando temos infeccións, porque senón cando nos fan falta non valen. Non valen. Entonces, queda aí a resfriado non necesitamos. Quedou claro. Pero que pasa se teño febre, dolor de cabeza, tos, que é o que están provocando as gripes de inicio? Os que estamos vacinados nos dá menos tos, os que estamos vacinados temos menos febre e temos menos complicacións, pero nos encontramos mal. E entón, que facemos? De entrada, en principio, que típico que recorrimos a menos que seamos alérxicos ou teñamos algún problema hepático, é o paracetamol. Casi todo mundo ten un pouco de man e se tolera ben, en xeral tolerase ben. Habitualmente non hai grandes problemas, en dosis. Ollo, tomar paracetamol non quere decir tomar unha tras outra porque non me dá pasado a fiebre. Hai unhas dosis que normalmente son cada 6 ou 8 horas. A posología, que lle chaman, non? Pode ser? Moi ben. Bien. Eu sei eso e que paracetamol hai que venir al sur, pero polo resto... O chimpún aquí virías fenomenal, O paracetamol se pode utilizar tamén con anticoagulantes. A xente que toma Sintrón, os novos anticoagulantes, pode utilizar paracetamol en principio. Claro, porque hai xente que ten pautado unha medicación de todos os días, quero dicir, e aí tamén hai que saber combinar, non vai a ser, que interfira. Por que razón? Porque os anticoagulantes se levan moi mal ca aspirina, que últimamente se utiliza menos como analxésico, o sea, se utiliza menos para o dolor e para a fiebre, pero se sigue utilizando e non se leva ben cos anticoagulantes nin co ibuprofeno. Por que razón? Porque ambos poden provocar, todos eles xuntos poden provocar hemorraxias. Ningún destes tamén pouco debemos utilizalo cando temos úlceras de estómago, problemas renais ou ollo cos hipertensos. O ibuprofeno e os hipertensos non se leva moi ben, a xente que ten problemas renais tampouco. Con isto que estou dicindo non quero dicir que o resto da xente poda tomar os fármacos sin ningún control. Solo intento poñer un pouco de sentido común, porque hai cousas que por telas no armario, porque lla deron a meu irmán, a meu primo ou ao meu sobriño, non as pode misturar todo o mundo. Non se poden misturar con todo. Pero un clásico é ibuprofeno e paracetamol, para que nos quede claro que parellas sí e que parellas non. Parella, paracetamol. O que él preguntaba, paracetamol e ibuprofeno é moi típico que non lo prescriban. Que non lo prescriban, non que nos o tomemos... Que nos decidamos, vale, é importante. Sin ningún tipo de control. Esa parella é ben. Esta parella o que fai a veces é que cando temos mal control da febre, se poden combinar. Por que razón? O falábamos fai un rato. Paracetamol e ibuprofeno combinan ben. Se eu teño febre de 38 e moito dolor de cabeza e me tomo un paracetamol e pasan 4 horas e me volve a doer a cabeza, se me tomo outro paracetamol, o que estou facendo é metendo moitos coches pola mesma carretera. Non chegan a ningún lado. Entonces podemos combinar fármacos. Entón, por agora, paracetamol con ibuprofeno vai ben, anticoagulante con aspirina non vai ben. Ímolos colocando para que se vaya entendendo un pouco? Eso non quere decir que se tomen así, quere decir que se tomen con criterio e con criterio. Medicamentos para resfriado. Moitos dos medicamentos que son antigripais, que non quere decir que nos vende con moi bo criterio farmacéutico sin prescripción médica, teñen paracetamol. Entonces, ollo, temos que ter cuidado si nos encontramos mal despois de tomar un que nos mandaron cada 8 horas, de como me doe a cabeza tamén me tomo un paracetamol. Porque entonces estou tomando unha sobredosis. Esa non é unha boa combinación, entón. Ollo, claro. É redundante, diríamos. Isto non é... É redundante porque é o mesmo. Nos pode intoxicar. Claro. Isto está moi ben na dosis que nos mandan, pero ollo, cando o combinamos temos que preguntar se descoñecemos. Con que combinarían estes medicamentos para o resfriado? En solitario ou hai algo co que combinen? Depende cal sea,
hai que mirar a composición. Si ten paracetamol, non podemos mezclalo con paracetamol. Estamos vendo aí, de feito, un resumo bastante ben explicado, penso, Teresa, non? Mira, temos aí un grafismo do que sí ou non, combinacións que están permitidas e outras que absolutamente prohibidas, non? Debemos ser prudentes porque hai medicamentos para o resfriado que traen cada vez máis ibuprofeno. Tamén. Entonces debemos ser prudentes, debemos leer o que estamos tomando si queremos combinalo con algunha cousa. E cando... Non misturar, é a frase, non misturar. Tamén os medicamentos para o resfriado é moi típico que teñan antihistamínicos. E entonces o que debemos facer é que se vamos a pedir na farmacia un medicamento, que o farmacéutico teña, ou a farmacéutica, a información de que é o que estamos tomando para que sepa o que nos poden dar. Importante o que vemos do ibuprofeno, non? Que é algo que temos prácticamente todos no noso botiquín básico e vemos que nin con aspirina, nin con, estamos vendo, anticoagulantes. Se tomamos anticoagulantes de xeito habitual, o ibuprofeno, que parece que é absolutamente inocuo, aí non se podería utilizar. Xa non deberíamos telo no noso botiquín. Sí, se pode utilizar, pero sempre con prescripción médica, nunca porque eu decido tomalo. E estes medos que hai cando vas e que na farmacia, pois, dancho xenérico e te dices, este non me gusta tanto, prefiero que me des o de marca. Hai diferencia ou realmente... A diferencia que hai é a mesma, que se ti te pos un pantalón de marca, un xersei de lana de marca e un xersei de lana de marca blanca. Habrían exactamente igual. Si é a mesma lana, a mesma lana, claro, é igual. Un medicamento xenérico ten a mesma biodisponibilidade, ten a mesma cantidad de medicamento e chega ao mesmo teu organismo co outro. Donde pode haber diferencias é no que se chama os excipientes. Pero se que cando lle dan ese xenérico pode estar tranquilo que para o que ello están dando e recetando valle facer efecto. Totalmente, exactamente o mesmo efecto que o marca. É certo que hai moita xente que non, a mí dame do outro que parece que é como o bo, digamos, non? Porque é máis caro. En moitos casos é máis caro, e se é máis caro é porque é millor. É máis caro, non é millor. E non é verdade neste caso. Non debería. Quero decir, estamos falando de medicamentos que están controlados. Aquí a medicación está moi controlada. A xente a veces ten a mala costumbre de comprar medicación en internet. E a mí me parece moi pouco prudente porque non sabes de onde ven esa medicación. En Europa está moi controlada a medicación, moi regulado. Entón, sobre todo, o de autodiagnosticarse e automedicarse nunca recomendamos, pero se nun apuro temos que botar mando botiquín, pois tomar nota de todos os consellos que nos deu esta tarde Teresa. Moitísimas grazas, como sempre. Como nos ilustras? Bueno, o do virus da gripe e as variantes, é a primeira vez que o entendo de verdade co exemplo da pelotiña, teño xo que dicir, das pechaduras, así que maravilla, sempre un placer terte por aquí. Pois un día traio un xogo destes dos nenos de meter as pezas e verás que ben se entende. Perfecto, pois moitísimas grazas e todo o mundo a vacinarse para non chegar a enfermar.